imos acompañar a Rosalía nun percorrido realmente expresivo desde a Rúa da Senra até San Martiño Pinario para acabar perante a imaxe de Santa Escolástica. Neste percorrido están presentes a sombra de moitos amigos da mocidade. Acompañémola desde esa casa da Senra de onde ela saía en procura de consolación afectiva e para librarse das súas obsesións entre 1875 e 1880, seguindo un itinerario con paradas ilustrativas. Neste percorrido comezaremos pasando por Bautizados número 6, onde entre 1850 e 1854 viviu coa nai e a madriña. Neste período, Rosalía asistía e actuaba nas sesións teatrais e artísticas do Liceo de San Agostiño. Nos padróns municipais correspondentes aos anos 1855 e 1856 está encadrada Rosalía en unión da súa nai, cohabitando ambas no devandito convento exclaustrado. Continuemos agora o percorrido rosaliano camiñando cara a Rúa do Vilar. Ali atoparémonos no número 41, a actual bar Carballeira, unha casa onde a súa nai foi alimentista de toda a familia, da filla, da neta, das criadas, tan leais como amigas, en particular a madriña de Rosalía, María Francisca Martínez. Nesta casa morreu Teresa en 1862 aos 55 anos, sin testamento, pois nada había que deixar após voltar Rosalía da súa segunda experiencia madrileña. Vamos camiño de poder aproveitar a experiencia poética rosaliana ao contemplar o Pórtico da Gloria e a Catedral desde a súa sensibilidade poética e o seu drama humano. Esta visión poética aparece en poemas de Follas Novas. Escoitemos as súas palabras no caso de Na Catedral. Como fantasmas cruzan as naves, silbando salves e Padre Nuestros, vellos e vellas que a Dios se piden, El tan só sabe cales remedios, que cando o mundo nos deixa é sollo cando buscamos con ansia o ceo. Aos pés da Virxen da Soledade, de moitos anos nos conocemos. A oración dixen que antes dicía, fixen memoria dos meus secretos. Para mi madre deixei cariños, para os meus fillos miles de beixos, polos verdugos do meu espírito recei e funme, pois tiña medo. Estamos agora a observar o Santiago Matamouros de Raxoi e tamén a fachada do Hospital Real. Sentímonos abafados, como Rosalía, por a impoñente mole barroca da catedral, tal como ela expresou no seu poema Santa Escolástica. Agora camiñamos, paseniño, cara a San Martiño Pinario, onde Rosalía contemplará a imaxe de Santa Escolástica para expresar todos os seus debezos amorosos, todas as súas ansias humanas, a capacidade para erguerse das derrotas e do desánimo,
entusiasmada pola fermosura daquelas persoas que compoñen a estatua de Ferreiro. Unha santa e un anxo fermosísimos, ambos os dous coa mesma cara. Un cos ollos abertos, a outra cos ollos velados. Unha explosión de fermosura e unha explosión de paixón amorosa. Estamos a dirixirnos agora cara a casa onde naceu a filla Alejandra na Rúa da Conga número 1, única con placa conmemorativa. Seguiremos agora pola Rúa Caldeiraría, onde na parte entón denominada Rúa Callobre, número 23 daquela, hoxe número 40, está o solar, non a casa de entón, onde naceu Áurea, a segunda filla de Rosalía, inmediatamente após a Revolución de Setembro de 1868. Camiñamos cara a Porta de Mazarelos. Ao carón da Praza do Mercado Vello consérvase a casa número 7 antigo, actual número 9, segundo andar, na que Rosalía recibiu a boa nova da acollida exitosa por suscripción entre coñecidos, correligionarios e amigos de Cantares Gallegos en 1863. Un libro vendido a través dunha rede social nada desprezável na Galiza e na España e mesmo incipiente en América. Ímonos retrotraer de novo no tempo cando nos estamos a dirixir ao convento de San Agostiño. Visitamos o seu claustro ou patio que facía de teatro circo. Aquel mosteiro, entón exclaustrado, hoxe, de novo en maus da Igrexa, foi convertido en residencia universitaria sin que os seus moradores saiban siquera que ali tiña habitación Rosalía Xivanai, segundo o padrón de 1854. Un lugar no que se cantaba, bailaba e había sesións de teatro e circo, e no que Rosalía desempeñou un importante papel artístico como actriz e declamadora. A última vez foi, que saibamos, o 31 de xaneiro de 1860, nunha función a beneficio dos feridos na Guerra de África, tal e como recolle o semanario La Joven Galicia. Estamos ahora en bo lugar para encamiñármonos cara a San Domingos de Bonaval. Sabemos do traslado conflitivo dos seus restos desde a Dina, en Padrón, a este lugar tamén exclaustrado. Aquí teremos que facernos conscientes da grave situación legal do chamado Panteón de Galegos Ilustres, hoxe en mans do Arzobispado de Santiago. Paradoxalmente un panteón que nunca tería sido construído e menos ali ubicado co permiso e a colaboración desa igrexa. A carón de San Domingos ollemos o antigo cemiterio, hoxe espléndido parque que, sin terse anulado acertadamente os síntomas do que foi, merecería contar con lápida informativa sobre os restos mortais que ali foron depositados. Naturalmente, este itinerario por toda a rota das moradas de Rosalía na cidade bella de Compostela, que rematamos aquí,
Poderíamolo ter iniciado na estatua da Ferradura, o momento da integración subordinada na cultura española, seguindo camiño cara a Senra, xa que tería plena coherencia. Todo el estaría entre a visita a un monumento de 1917, inauguración aproveitada polo goberno español e o caciquismo regional, e o mausoleo de San Domingos, onde foi trasladada desde a Dina, non sin conflitos coa xerarquía eclesiástica, polos que querían honrar a súa memoria como símbolo nacional do pobo galego. Pero hai outros lugares de obrigada visita. Xa non paga a pena facer o paseo a pé a Cornes e a Conxo como Rosalía, no presente convertidos na continuación urbana de Santiago. Mais si evocarmos o que antonte foron os campos de Cornes coa súa ambivalencia de fermosura natural e tristeza humana, concentrando a antítese emotiva amor-odio a través do poema do mesmo título de Follas Novas, do que imos coñecer algúns anacos. Formoso campo de Cornes, cando te crobes de lirios, tamén se me crobe a alma de pensamentos sombrisos. De Cornes, lindo lugare, que cruzan tantos camiños, anque cuberto de rosas, as rosas tamén fan guizos. Convidando a meditare, soan de Conxo as campanas, beben os bois no teu río, e o sol alegra a escampada. Polas silveiras errante vexo unha meniña orfa, que triste vai murmurando: «Mia virxe, quen rosa fora?» «Porque quer ser rosa, nena?» lle preguntei cariñosa. E ela contesta sorrindo: «Porque non teño fame rosas?» Conxo, espazo emblemático para Rosalía e a súa xeración por motivos políticos, artísticos e biográficos. Xa non podemos gozar do seu frondoso bosque, actualmente desaparecido, após de ser destruído por decisión do Arzobispado de Santiago de Compostela, o que provocou a protesta rosaliana nun importantísimo e crucial poema de Las orillas del Sar. Mais podemos admirar os restos dun fermoso claustro románico que nos retrotrae a unha etapa de esplendor e normalidade política no medievo e comprobar como é frecuente en Galiza esta miniatura asediada polo barroco xigante do mosteiro e a igrexa. Para rematar, se alguén quere ter unha síntese da visión rosaliana, especialmente dos monumentos e arredores que ela percorría, Vidán, Conxo, San Lourenzo, Valvís, Santo Domingo, o Sar, o Sarela, e aos que estaba íntimamente vinculada emotiva e sensorialmente, experimentando o seu sentido da mudanza como desgraza, leremos o poema que abre a parte segunda do íntimo de Follas Novas. Velai vai. Adiós montes e prados, igrexas e campanas. Adiós Sar e Sarela, cubertos de enramada. Adiós Vidán alegre, moiños e ondanadas. Conxo, o do claustro triste e as soedades plácidas. San Lourenzo, o escondido, cal un niño entre ramas. Valvís, para min sempre, o das fondas lembranzas. Santo Domingo, en donde canto eu quixen descansa, vidas da miña vida, anacos das entrañas. E vós tamén, sombrisas paredes solitarias, que me vicheis chorare solla e desventurada. Adiós, sombras queridas. Adiós, sombras odiadas. Outra vez os vaisvéns da fortuna para lonxe me arrastran. Din que todas as cidades, berce de grandes escritores, teñen espazos simbólicos privilexiados, comezando polas casas que habitaron para lembralos e como reclamo e atención de visitantes, Joyce en Dublín, Kafka en Praga, por exemplo.
Santiago a través da vida é obra de Rosalía de Castro, unha muller. Posibilita acceder a unha visión ambivalente e complexa do punto de vista psíquico e emocional, unha visión histórica e artística con vida, con tradición galega de valor universal. Moitos dos seus poemas son auténticas guías de visita, enchidas de intelixencia, emotividade e memoria, aliadas con prazer sensorial e cavilación intelectual, tamén con sufrimento. Unha vía para acceder a unha realidade que se empeñan en agachar e desprezar, moi lonxe dos estereotipos religiosos dominantes, incluído ese cristianismo europeísta, xenófobo, e da información histórico-cultural tópica española que infelizmente padece Santiago de Compostela, de forma aínda máis intensa cos xacobeos de quenda, sempre para detrimento e anulación de Galiza.